O vindeiro luns arranca en Vigo unha nova edición da Semana da Patria Galega que organizamos conxuntamente o Bloque Nacionalista Galego e Mais Galiza Nova e que está marcada dentro da campaña do BNG rumbo ao 25 de xullo baixo o lema A Forza deste País e que concluirá cunha nova e agardamos que xigantesca manifestación nacional en Compostela. Nos vindeiros días desenvolveremos unha ampla programación con actividades culturais, palestras, proxeccións, actos lúdicos, accións simbólicas e tamén unha importante presenza de rúa con carpas informativas en diferentes puntos da nosa cidade. Todo co obxectivo de celebrarmos na maior cidade de Galiza o orgullo de sermos galegas e galegos e de poñer en valor potencialidades que ten o noso país e para afirmar a nosa vocación de facermos de Vigo o verdadeiro motor dunha nova Galiza. O BNG facemos un chamamento a todas as viguesas e vigueses a participaren das actividades da Semana da Patria que queren tamén expresar a forza imparable do BNG na nosa cidade, após lograr históricos avances nos últimos procesos electorais e converternos na primeira forza política en Vigo nas pasadas eleccións galegas. A Semana da Patria é parte da man tendida a todas as viguesas e vigueses que saben que Vigo e Galiza merecen máis, que acreditan na necesidade dun cambio de rumbo. Para todas elas están abertas as portas do proxecto en positivo do BNG, coa cabeza e co corazón no país, con confianza nas enormes potencialidades que temos. Fronte ás políticas fracasadas que empequenecen e están deixando atrás Galiza, resolver os problemas reais do noso pobo e apostar no noso dereito a vivir con dignidade dun traballo na propia terra pasa por avanzarmos no camiño da plena capacidade de decisión. Temos recursos, temos talento e somos un pobo traballador que queremos producir aquí, polo que precisamos rematar coas políticas dos gobernos que expolian os nosos recursos, expulsan a nosa mocidade en migración e queren converter Galiza nun país de servizo. Precisamos un novo marco político que nos permita, como nación, adoptar medidas en favor da maioría social que representan as clases populares e traballadoras. Fronte aos que non teñen nada que ofrecer, aos que sementan a resignación, a Semana da Patria Galega en Vigo quere ser un espazo para a esperanza, na confianza de que temos todo por gañar e que coa forza de todas e todos faremos posible o cambio que é necesario desde Vigo para Galiza.